Vainos falar do papel que xogan as redes sociais e os medios de comunicación a hora de informar e educar sobre astronomía, correcto? Efectivamente. Pois quedades na compañía de Marcos Pérez. Moi ben. Moitas gracias, Víctor. Gracias tamén á organización deste formidable evento que nos permite ter pois, os 500 persoas metidas nun teatro falando de ciencia, porque entendo que vides pola ciencia, non? O da copla era un plus. Como vimos pola ciencia, e astronomía en particular, esta semana sabedes que houve unha noticia moi importante, que foi o anuncio de que apareceu nunha estrela que está situada a 40 anos luz, unha chea de planetas, 7 planetas do mesmo tamaño semellantes á Terra, algúns deles na zona de habitabilidade desta estrela, é dicir, que se hai auga pode estar en estado líquido, pode haber unha atmosfera, lugares nos que en principio podería haber vida. ¿No? Esa foi a noticia desta semana. Viste esas fotos deste sistema planetario? Espectaculares, non? As montañas, océanos... Bueno, pois, antes de seguir eu, quero que vexades un vídeo. Apartado del sistema, el astrónomo más brillante y prometedor de su pueblo, con más de 100 publicaciones en el Boletín Celeste de Talamanca del Jarama y un índice H de -8, es el azote de la mala astronomía, es el astrónomo indignado. ¡Me lleva los nervios! Oí que verde era mi exoplaneta. Queridos míos, seguro que hoy, en la sección de ciencia de vuestro periódico, si es que la tiene y sabéis leer, habéis leído que científicos de por ahí han descubierto un nuevo exoplaneta de esos. Exoplaneta, planeta fuera de nuestro sistema solar. O sea, a tomar por saco. En Mordor vamos, hay que explicarlo todo. Y da igual qué día sea hoy, porque todos los santos días se están descubriendo exoplanetas de esos a cascoporro, ¿eh? Que te despiertas por la mañana y en el programa Ana Rosa anuncian que han descubierto 40. Y por la noche, en el hormiguero dan la exclusiva de que ya hay 400 más. Que vale ya de descubrir exoplanetas, ¿eh? Que ya hay más exoplanetas que followers del Justin Bieber ese, ¿eh? ¿Qué pasa, planetólogos? ¿Que no sois hacer otra cosa? ¡Basta ya de encontrar exoplanetas! ¡Si es que me llevan los nervios! Perdón, que me indigno y se me va el centro de masas. Seguro que en el periódico había una exuberante ilustración del susodicho exoplaneta. Algo tal que así. Un vergel verde lleno de agua cristalina flotando en el espacio exterior. Que dan ganas de coger a la mujer, a los niños, a la abuela, al perro y la pelota de Nivea e irse a hacer merienda cena a jugar al balón volea. Pero mi superior mente analítica no se queda satisfecha. ¿Son realmente así los exoplanetas? Así que me fui al artículo científico de referencia y vi que en él este exoplaneta tiene la siguiente pinta. ¿Pero qué clase de psicotrópicos han tomado el científico, el periodista y el ilustrador para sacar a partir de este fistro diagonal de 4 puntos de gráfica este vergel sideral? ¿Dónde están los ocres? ¿Dónde están los tonos verdes? ¿Dónde están los lagos? ¿Dónde están los valles? ¡Si es que me llevan los nervios! ¿Dónde están las gafas? En realidad es muy complejo obtener una imagen de un planeta fuera de nuestro sistema solar. Tan solo existen algunos casos, y nunca una imagen que permita adivinar la mínima característica de la superficie del exoplaneta en cuestión. Los exoplanetas se detectan por los llamados métodos indirectos, bien porque producen un tránsito sobre su estrella o bien porque provocan cambios perceptibles en el movimiento de esta. Gracias al análisis y a modelos físicos, de estos datos indirectos se pueden estimar aspectos como el tamaño del planeta, su masa, su periodo orbital o su distancia a la estrella, incluso si es rocoso o gaseoso. Pero ni tan siquiera con los medios más avanzados actualmente podemos determinar su composición o la existencia de una posible atmósfera, y mucho menos imaginar su superficie o si tiene agua líquida. Cualquier ilustración de un exoplaneta es actualmente pura imaginación. Así que estoy escribiendo una carta de protesta exoplanetaria a todos los medios de comunicación. Tengo hasta tercero de mecanografía. Y con esta misiva les conmino a que no... familiar este astrónomo indignado.
A idea que quería compartir hoxe con vos, as ideas que quería compartir con vos, teñen que ver coa forma en que estamos a aprender astronomía en sitios que en principio non están pensados para aprender astronomía. Se collemos calquera das grandes revistas científicas, a final do ano atoparemos escolmas das grandes historias dos últimos meses. A finais de 2016, a revista Science tiña que escoller entre 10, 12 historias, e había dúas, polo menos, que eran claramente astronómicas. Unha era o tema das ondas gravitacionais, que xa saiu esta mañán varias veces, e a outra era a aparición de planeta semellante á Terra alrededor da estela que está máis próxima a nos na constelación de Centauro. Son dúas historias, pero non son as únicas. Ao longo dos últimos meses, esta mesma revista, a revista Science, sacou historias sobre caracterizacións novas de impactos na Lúa, visita dunha sonda ao planeta anano Ceres, no cinturón de asteroides, a chegada de New Horizons, outra sonda, neste caso a Plutón, outro planeta anano, a inminente saída ao espacio do telescopio James Webb, que será o substituto do telescopio espacial Hubble, unha historia moi curiosa sobre unha tabliña babilonia que revelaba que en Babilonia sabían máis astronomía da que hoxe pensamos que sabían, máis Plutón, por suposto a chegada de Rosetta, da sonda Rosetta a un cometa. Sabedes que esta sonda deixou caer, coñecedes esta historia, non? Foi a cometa, deixou caer unha sonda pequena que tiña que facer unhas medicións e non todo saiu como se esperaba. Microsatélites por todas partes, e, por suposto, o centenario da teoría da relatividade de Einstein. Todo isto nos cantos meses na portada de Science, máis cometa, e tamén en Nature, de acordo? A outra grande revista de referencia de comunicación, de información, de publicación de traballos científicos, foi onde se publicou, por certo, o traballo de Próxima Centauri, do planeta alrededor de Próxima Centauri. E, cando fixo a escolma de final de ano sobre as grandes historias dos últimos meses, tamén escolleron as ondas gravitacionais. Que non fora publicado ese traballo nin en Science nin en Nature, senón nas Physical Review Letters, que é outra revista con unha ilustración que neste caso non sabería dicir se é máis honesta que as que vimos con o tema dos planetas, pero é bastante clara tamén. Bueno, entón, a pregunta que nos facemos é quen nos contou todas estas historias? Dixestes antes que estabades interesados na astronomía, na ciencia, entendemos que todos estades suscritos a Science, seguides a saída semanal de Nature con atención, as Physical Review as tedes a día... ¡Bravo! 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 Ya era hora que en unas charlas públicas se hablara del boletín celeste de Talamanca de Jarama, del que tengo la suerte de ser portada con mi artículo sobre el ajuste fino del paralaje de Z. Un segundiño, por favor, que non... Perdón. Son 5 minutos, o remato, logo nas preguntas se ¡Bravo! O boletín celeste de Talamanca de Jarama é outra destas revistas de referencias nas que seguides a actividade astronómica máis relevante, pero non. Para que nos imos engañar? Da astronomía que acontece todos os días, nos enterámonos polos medios de comunicación, fundamentalmente, radios, televisións, periódicos, enterámonos polas redes sociais, chéganos constantemente polo Twitter, polo Facebook, por Instagram, cousas relacionadas con noticias de astronomía, e todo isto, todo este fluxo de información que cae por riba de nós, cae nun substrato que está conformado pola nosa experiencia coa ciencia ficción. Dal xeito que cando aparecen planetas extrasolares alrededor dunha estela próxima, nos sorprende, pero sabemos que había planetas moito antes de que os atoparan. Star Wars está a galaxia chea de planetas, Superman ven dun planeta, é algo que non sorprende demasiado. A cuestión, como vos dicía, é que todos estes formatos, os medios de comunicación e as redes sociais, non están pensadas, non están deseñadas para que a xente aprenda. Os obxectivos dos medios e das redes
son outros. Pois, por suposto, contar o que pasa, rápido, mellor rápido que ben, pero contalo xa, o entertainment, por suposto, o espectáculo, formar opinión cando se pode, gañar cartos, casi todos eles son empresas privadas que necesitan coller os vosos cartos para seguir tirando periódico ou sacando radio. E isto de promover a propia imaxe, que a mellor pensamos que é máis típico das redes sociais, pero que tamén está no ámbito dos medios tradicionais de comunicación, que fai que algunhas cousas se conten dun xeito distinto. Esa é a realidade, é o que temos. Aprendemos os medios de comunicación, aprendemos nas redes sociais, entón temos que preguntarnos se son bo sitio para aprender. Eu entendo que sí, pero fixen unha escolma de historias publicadas en medios que a mellor coñecedes. Escollín periódicos porque se poden poñer rapidamente na pantalla. Vou vos poñer unhas cuantas historias publicadas astrofísicos cantando copla non é a única cosa que pasa. Todas estas historias foron publicadas, seguro que coñecedes algunha delas, e decides, claro, estas non son de ciencia, non? Estades collendo aí o trozo raro do periódico. Bueno, imos as historias de ciencia, horrible especie de anfibio, o universo que vos contou Mariano non existe, bueno, ovos en bo estado. Dixen que esas son historias publicadas, pero nos chega co titular. Vemos o titular, entre o que pon o titular e o que poñemos nós da nosa imaginación, xa construímos a historia. O problema é que o titular da historia, o titular da noticia, non é informativo. O titular non busca resumirvos o que aconteceu. O titular busca despertar atención, non sei, ilusión, facernos reír, por que non? Entón, hai que entendelo como un xénero distinto, un xénero literario completamente distinto do texto dunha noticia. Eu non atopei metáfora para abundar máis nisto, no ámbito do texto escrito, pero sí na película. Pensade, non sei, na vosa película favorita, Sonrisas e lágrimas, por exemplo, non? The Sound of Music é unha película nos Alpes, xente cantando, bailando, esta guerra de trasfondo, a Segunda Guerra Mundial. Bueno, pois, se tivéramos que facer un titular visual para esa película, seguindo estas regras, quedaría algo así. De acordo? Entón, cando un periodista fixo a noticia e está redactando o titular, está pensando nisto, de acordo? E esta imaxe que anda por aí por internet ten a capacidade de meterse na cabeza da xente e non sair nunca máis. E de estar na cabeza durante moito tempo. E iso é o que busca o periodista. É dicir, que vos chame tanto a atención que non podades sacar os ollos do que resta por ler. E isto é o que dá sentido ¿sí? Hai uns meses tivemos na Domus unha charla con xente de divulgación científica da astronomía e Estíbal Lez Espinosa, que é unha das ponentes de hoxe, sacou este titular, non? Non é posible, non. Eso non puido sair publicado en ningures. Bueno, pois, non son ningures. A Axencia SINC, que é unha axencia pública que conta noticias fenomenalmente ben, con redactores maravillosos, fixo ese titular. Entón, claro, isto ten sentido se asumimos o que dixen antes. Se non, non ten sentido. De acordo? Tivo moito éxito, foi publicado en moitísimos sitios, a Axencia SINC publica para que quen quera reproduzca,
E con este titular é imposible non ler a noticia. Sí, nese sentido, é un titular perfecto. Máis cousas. E aí, antes o apuntábamos, co tema dos planetas de actualidade científica. As ilustracións que se empregan, isto é un vídeo que sacou o Observatorio Estelar Europeo esta semana para ilustrar a aparición destes planetas alrededor desa pequena estrela anana ultrafría. Bravo, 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 la valentía, ole tú, bravo la valentía de denunciar estas prácticas que no se pueden seguir haciendo en comunicación científica. Basta de fotos como estas, ole tú. Dame 2 minutos, un segundino nada más. Los exoplanetas tienen pinta de fisto en las gráficas. No se puede deducir ni que hay atmósfera. Va a llegar un mal a este hombre, a ver se acompañan fora. No se puede decir ni que hay atmósfera, ni que hay selvas. Mira aí, mira. Logo falamos. Gráficas reales, no espectaculares. Gráficas reales, no espectaculares. Logo falamos. Que, como vedes, hai moita xente que é moi irascível e se toma moi a pecho isto de que se empreguen con tanta lixeireza este tipo de imaxes que levan a confusión. É dicir, ao longo de toda esta semana falamos con moitísima xente que dicía que bonito se ven, non? Xa veremos cando teñamos o telescopio James Webb, vai ser traca isto. Bueno, pois, hai que ter moita prudencia, non cando un nun medio utiliza estas imaxes, que é lexítimo, senón cando un, como usuario dos medios, como lector dos medios, como espectador, como persoa que está aprendendo nese medio, ten que interpretar as imaxes. Hai que buscar sempre o recreación artística do hallazgo. As ilustracións non son feitos, son ilustracións. Igual que os titulares non son resumos, son outra cousa. Como vistes no vídeo, en realidade, as imaxes que temos de planetas extrasolares son distintas. De feito, temos media dúcia de planetas extrasolares fotografiados e as fotografías que temos teñen este aspecto. É dicir, son 20 píxeles a dúas cores. Outro aspecto importante a ter en conta para aprender nos medios de comunicación é que ás veces os titulares son tremendos, as ilustracións son confusas, pero ás veces hai publicadas cousas que responden a este concepto novo da posverdade, a posnoticia. É dicir, non sabes moi ben se son feitos, se está interpretado, se é mentira. Poñovos un exemplo. Este é un exemplo moi común. Alguén dirá, non, eso é unha noticia correcta, non ten problema ningún. Aquí aparece abaixo un señor que ten unha empresa que, entre outras cousas, manda foguetes ao espacio nunha presentación que se parece moito a esas presentacións de produtos, non sei, teléfonos móviles, ordenadores, etc. E afirma que xa sabe cando, como e onde enviará os primeiros humanos a Marte. Neste momento non están resoltos os problemas de ir a Marte, nin de lonxe, de acordo? Ninguén, no seu sano xuizo, pode pensar que eso é certo. Isto, en realidade, é certo tipo de publicidade encuberta. Dende logo, non é un feito que sexa noticia xa outra cousa, pero somos nós os que temos que ter o sentido crítico de interpretar ese tipo de historias. Para isto, si teño a metáfora visual. É dicir, ese tipo de noticias son como cando se xuntan 200 médicos a enchenta de xamón ibérico e viño tinto e logo as conclusións do Congreso son que o xamón ibérico e viño tinto son fabulosos para a saúde humana. Non son noticias, pero saen nos medios. Bueno, hai outra cousa que é importante. Eu, polo menos, para min é importante. A mellor para vos non ten moita relevancia, pero eu voto de menos a opinión científica. É dicir, hai moita opinión política. Ti abres un periódico, escoitas a radio, ves a tele, e hai xente opinando sobre o que fixa a xente. Temos moita opinión sobre o sistema judicial, tamén. Temos opinión sobre deportes. Este entrenador é un manta, ese tipo de cousas.
En cultura hai opinión. A xente critica exposicións, critica artistas, concertos, pero da ciencia que se fai non hai moita crítica. Non hai, a xente non adoita criticar non a ciencia que se fai, ao mellor, pois, non sei, proxectos, resultados. Se cadra é porque, claro, como os que poderían criticar con fundamento son científicos, entre científicos non hai moita tradición de criticarse en público. En privado sí que hai moita tradición de criticarse. Afortunadamente, hai un pequeno recuncho dos medios de comunicación onde a crítica científica é sólida e constante. E son nas viñetas que se publican en prensa. Este é o único tipo de opinión científica que típicamente imos atopar nos medios, é dicir, xente criticando os recortes, pero hai moito máis. Sabedes esta historia de que periódicamente aparece a noticia de auga en Marte, outra vez, auga en Marte, tal, era xeo, máis auga en Marte, auga nos polos de Marte. Bueno, pois, Davila é un viñetista que publica no Faro de Vigo e que ten moito interese por temas científicos e tira este tipo de viñetas que é a opinión crítica que falta nun artigo de opinión, pero está na viñeta, que por suposto é mellor porque a viñeta todo o mundo a ve e o artigo de opinión crítica, pois, non tanto. Bueno, estas son algunhas reflexións ao fío de que podemos facer nós ou a que temos que estar atentos para aprender ciencia e astronomía nos medios de comunicación. Pero agora, non sei, eu vou moito por colexios e institutos e hai tempo a facer unha pregunta en plan, quen de vos lee o periódico? Xa non pregunto. Outro día, na Facultade de Ciencias de Comunicación, dubidei, fixen a pregunta, quen de vos lee o periódico? E botáronse a rir, literalmente. Entón, os medios de comunicación tradicionais, a televisión, a radio e os periódicos son produtos para certo tipo de xente. Se sodes consumidores de televisión, radio e, sobre todo, de periódicos, pois xa estades nunha idade tirando a provecta, porque a xente nova non vai por aí. A xente nova está recibindo esa información a través das redes sociais. As redes sociais son moi interesantes porque son unha especie de mestura, non? Están en retroalimentación constante cos medios tradicionais, os medios tradicionais publican para que salgan cousas en redes e ao mesmo tempo están atentos ao que aparece nas redes para leválo aos medios. Entón, aí hai unhas interaccións moi interesantes, pero son distintos que os medios tradicionais. As redes necesitan un tratamento distinto. Cando estamos nas redes aprendendo, temos que ter en conta outro tipo de cousas. A primeira é que nas redes non hai filtro ningún. Nos medios tradicionais hai filtro, aínda que sexa alguén que sabe ortografía, alguén que ten unha opinión sobre se aquilo vai vender ou non vai vender, ou xinte que o seu emprego está en risco se sabe publicado. Nas redes sociais non. Entón, calquera barbaridade pode sair publicada. Por exemplo, esta historia redundante, Marte, vais a ver no ceo como a lúa chea durante todo o mes de agosto, eu que sei, un típico de verán, non? E todos os anos aparece. Esta é un pouco máis cabrita porque resulta que na historia esta da superlúa, que foi un grande bombazo informativo de finais do ano pasado, aquí vimos moita retroalimentación de redes e medios, non? O sea, os medios ao principio como contenidos co tema, pero empezaron as redes a abrumar con esta historia e ao final uns e outros acabaron sacando historias sobre a superlúa de mañán vai ser de caer de cu e ao día seguinte publicando non foi para tanto. Utilizando ese tipo de imaxes tomadas con un teleobxectivo tamaño telescopio espacial que permite poñerse en primeiro plano con ese tipo de lúa. Nos vimos xente na Casa das Ciencias que chegou co móvil dicindo eu non a vin así, con esta foto. Eu non a vin así. Onde había que ir para vela así? Quitando todo o que é, digamos, anecdótico, cousas absurdas, anecdóticas,
hai un punto de preocupación porque resulta que a mellor hai contido enganoso, intencionadamente enganoso. Isto non sei se debía ser noticia, e cando vin, dicen, pues, admitir que, sí, ben, é relevante isto, é importante. É importante porque resulta que ese contenido enganoso pode dar lugar a que cambie a vida de todo o mundo. Entón, é importante que as redes sociais, aparte de que nós teñamos filtros na cabeza para entender ben eso, pues que as propias redes sociais implementen eses filtros para evitar a publicación dese tipo de historias. Pero falando en positivo, o máis interesante das redes sociais é que para os que son as fontes das noticias, xencias espaciais, astronautas, laboratorios, observatorios, astrofísicos, as redes sociais permiten o acceso directo ao público, sin intermediarios. Vamos poñer un anaco dun vídeo que seguro que coñecedes tamén. Esta é unha historia que fixo a Axencia Espacial Europea para contar a misión Rosetta ao satélite. De acordo? Fixeron un cómic no que o satélite, este Philae, o módulo de aterraxe, pois son bonecos ben lindos. É unha monada, é dicir, isto fixerono para rapaces pequenos e nas redes sociais tivo moitísimo éxito. Coñecíades esta historia, non? Tedes visto estes vídeos? Gustan vos? Sí. Sabedes que pasa? Que estes vídeos, claro, mandar unha sonda a un cometa é algo, a mellor non é moi importante, pero é moi emocionante. De feito, había moitísima expectación. Cando chegou a sonda, a Axencia Espacial Europea iba avisando. A sonda está aí, estamos a piques de chegar, axúdadenos a despertala, estamos diante dela, non? Bueno, pois, no momento en que había que ver o cometa de cerca, non tiñamos as fotos. Non había fotos. A Axencia Espacial non publicou as fotos. Tiñamos isto. Entón, o que fixo moita xente é quedar con esta historia, emocionarse pola relación materno-filial dunha máquina con outra máquina, entristecerse coa separación das dúas máquinas e logo chorar coa soidade que quedou abandonada a Philae no chan do cometa. Cando realmente a emoción desta historia está noutro sitio. Entón, mesmo un produto de divulgación maravilloso como este, segundo como se empregue, como se entenda, pode dar lugar a cousas raras. É dicir, a emoción é outra historia. En as redes sociais hai certa tendencia a facer cousas que emocionen a xente, a calquera precio. E ao revés, a igual que as redes sociais permiten o acceso directo das fontes ao público, sen filtros, permiten o acceso directo do público ás fontes sen filtro. Entón, por exemplo, podes seguir en Twitter aos rovers que andan por Marte, podes seguir as Voyager que andan por aí tuiteando dende os confins do sistema solar, todas as misións, os astronautas, podes, non sei, participar da exploración do espacio. E mesmo, pois, cando hai un descubrimento como desta semana, pois, en tempo real, está a rolda de prensa, está a nota de prensa e está Facebook, todos os recreacións artísticas, os contidos, comentarios. Entón, non necesitas esperar a mañán a ver que conta un periodista, xa podes ver ti directamente. E mesmo cando un astronauta sabe reparar a Estación Espacial Internacional, leva unha GoPro e retransmite en directo o paseo espacial. Non podemos estar máis dentro da investigación astronómica e do espacio porque non se pode estar máis dentro. Isto é tempo real, o sea, retransmitido en directo. E isto é o que vos quería contar. Moitas gracias.
Imos con turno de preguntas. Así que, si tedes algunha preguntiña, por aí... Sí ou non? Por favor, comunicación sonora. Por aí. Aí, mitad de camiño. Entón, que nos recomendas que utilicemos para informarnos sobre astronomía en ciencia en xeral? Eu que sei, Naucas, por exemplo? Sí, a cabeza, a cabeza. Vale. Por supuesto, todo. Marcos, ha sido bastante pulcro, quiero decir, como te digo, no te has mojado mucho. ¿Cuál es el papel, dada tu opinión, del periodista científico? Porque ahí, al final, has comentado que las redes permiten el acceso directo a las fuentes, pero muchos de esos contenidos, en realidad, no están elaborados por el científico directamente, está elaborado por un periodista que trabaja para esa fuente. ¿Cuál es el papel, en tu opinión, que debe jugar el periodista? Y, por supuesto, contéstame de verdad, ¿todo vale por un titular? Non sei, podendo facer esta pregunta logo tomando un café, tens que facer aquí. Neste momento eu diría que sí. Sí, que o problema non é o periodista e o problema non é o titular. O problema témolo nós, o público, vamos, os lectores. Non podemos achegarnos aos medios de comunicación ou ás redes sociais como imos á escola, como lemos un libro de texto, é outra cousa distinta, non? E a min hai algúns que me gustan máis que outros, pero entendo perfectamente que esa enana roja fustigando con el látigo de radiación, eso, sí, ten claro que sí, está ben así. Mentras sexa certo o texto da noticia, de acordo? O importante é que a noticia estea contada. O titular, dende logo, penso que é un xénero recreativo, espectáculo puro, sí. Natalia, por ahí. Por alusiones, la traducción del titular de la nota de prensa la hice yo. Y a lo que voy es a descargar la culpa sobre la agencia SINC, porque esa es una nota de prensa del Observatorio Europeo Austral. Y tal como la traduje venía en inglés. O sea que es verdad que desde los propios organismos ya se busca ese titular. Entonces, el traductor, además que somos traductores de un montón de países distintos, tiene que asumir que eso va a dar un petardazo, porque el látigo de radiación, no me dirás tú que no queda mono. ¡Zasca! Podo facer unha pregunta ao público, el tamén, sí. Podo facer unha pregunta ao Claro. público, sí. E cando traducides os titulares das notas de prensa, sodes literais ou sodes como se traducen os títulos das películas en inglés a... No, Star Wars. Respetamos Los últimos al Jedi. máximo, sobre todo cuando se trata de cuestiones de este tipo que sabemos que van a tener polémica, respetamos al máximo el original. Si te vas al original de la nota de prensa en la página en inglés del Observatorio Europeo Austral, verás como dice slash without radiation, no sé qué, y te parece, esto se está poniendo calentito. Sí, intentamos respetarlo y a veces cuando en la traducción vemos que puede ocasionar problemas, pues hacemos consulta y decimos, ¿queréis chicha o queréis cositas relajar? Entonces, sí, hacemos lo que podemos. Gracias, Natalia. Tenemos polémica, sí, por ahí. Hola. Bueno, gracias pola charla. Dos minis cuestións. Primeira é se non crees que, ademais por acceso a información directa, ao final fai unha laboura de atraer máis xente a este mundo que a nós si nos interesa, pero outra xente pode estar despistada. E a segunda é, xa que tes inmerso nestas cuestións de información, se nos podes suxerir un par de fontes na rede, túas personais, que para xente que quere seguir, empezar a seguir algo, e outras xa para os que están seguindo algo que ti nos podes recomendar. Naucas. Bueno, sí. Claro. A ver, aí depende un pouco para qué, ¿no? Empezando pola segunda pregunta, o tema desta semana, ¿no? Aparece este bombazo, nota de prensa, todo o mundo, moita expectación, entón,
como persoa interesada, quero saber o que está a acontecer e necesito que alguén me traduza, porque o artigo de Nature non se pode ver, de acordo? O sea, podes ler o artigo original, tes o encabezado, a descripción básica, pero o resto do artigo é moi técnico. Entón, é certo que neste momento, para min as mellores fontes son blogs de xente que está, xeralmente científicos que traballan en campos próximos ou que traballan neses mesmos campos, idealmente, que fan unha traducción a moitos niveis de profundidade da noticia. Entón, pois, hoxe, temos aquí nas ponencias de hoxe, veredes xente que fai eso, que ten un blog en Naucas, en calquera outro sitio, no que fai esa traducción da noticia técnica a un linguaxe que se pode entender, pero con moitos detalles. En xeral, a prensa tens que esperar un día máis. A prensa é un bo sitio para enterarse tamén. Hoxe temos un periodismo científico escrito de moitísima calidade, como nunca houbo. Dende logo, en España, nunca. Pero hoxe hai non só cabeceiras madrileñas que teñen máis recursos e seccións constantes de ciencias, pero a prensa local publica historias de ciencia con moitísimo traballo periodístico, con fontes, entrevistas, son bons sitios para enterarse. Pero ao día seguinte. Claro, entón, en quente, o ideal é, pois, eso, xeralmente un blog que conte. Logo hai medios en internet, non sei, space.com, cousas dese tipo, que fan, pois, traballos intermedios, non? Sinalan fontes tamén. O que ten internet é a posibilidade de explorar, non? Ti colles unha fonte, esa fonte xeralmente enlaza a outros sitios e faz unha percura persoal que che leva onde ti queres, pero tens que aprender a facer esa percura tamén. E a primeira pregunta... Claro. A ver, dicía que o periodismo científico que se fai hoxe é o mellor que se fixo nunca e, ao mesmo tempo, o interese do público é máis grande que nunca. Eu teño moitas dúbidas que hai 20 anos organizamos unhas charlas deste tipo e haxa 500 personas no Teatro Rosalía de Castro. Non creo que acontecería tal cousa. De acordo? Entón, claro, é un momento fantástico en ese sentido. Queda un minuto, si hay una pregunta. Sí, yo tenía una pregunta. Cuando buceas por aquí arriba, en la primera planta, aquí en la grada, cuando buceas por la divulgación científica, a veces quieres profundizar y tirar del hilo y pues te mandan a alguna revista de carácter académico, pero a veces tienes la suerte de que esa revista académica tiene una sección de prensa en la que hacen divulgación, en la que no hacen un ejercicio académico, pero sí hacen un ejercicio divulgativo. Entonces, creo que en algunas ocasiones, en esas secciones de prensa de las revistas científicas, a veces se cuelan algunas historias que son menos rigurosas y que pueden dar lugar a confusión, sobre todo cuando... Bonsai no. Perdón, es que me dicen que... Pregunta rápida. Bueno, eso, ¿cómo hacer para distinguir una noticia que esté en una fuente científica, pero que igual no sea del todo rigurosa por ser una sección de prensa y no ser la fuente original? A veces es un pouco complicado tamén. Sí, eu non sei. Non sabe, bueno. Gracias por a resposta. Por pasarlle a bola a alguén, eu penso que a xente que escribe blogs de divulgación científica debería incorporar a práctica de facer crítica da comunicación científica nos blogs. Entón, eso axudaría a que os demais acadáramos formación en como, non sei, por pasar a pelota a outro sitio. Moitas gracias, Marcos Pérez. Un aplauso, 5 minutos e volvemos.